para concluir, como ya acto de clausura, contamos con doña Ángela Franco Pouso, que es deputada de Benestar Social, Educación e Políticas de Igualdade de Xénero da Diputación Provincial da Coruña. Con Rosa, a presidenta de Fegadén. E, finalmente, que consiguió chegar doña Concepción Fernández Fernández, concelleira de Políticas Sociais, Diversidade, Saúde e Centros Cívicos do Concello de Santiago de Compostela. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Primeiro, parabenizarvos un ano máis por estas xornadas. Pedir disculpas porque parece que os políticos sempre vimos a última hora, non? A poñernos a medallita, mas que, bueno, todos sodes coñecedores que hoxe é o día contra a violencia de xénero e, bueno, na miña área tamén levo igualdade, polo que me foi imposible acompañarvos durante a xornada. Máis que nada, primeiro aposto en valor das asociacións, sin quen sería imposible realmente estar cubrindo as necesidades da nosa sociedade hoxe. E aquí, fai un momento, alguén reclamaba o papel desas asociacións, non? Dos que estades formando parte delas. E eu solo dicirvos que por a parte que respecta á administración da Diputación Provincial, a fecha de hoxe estaba escoitando agora as últimas intervencións e comentarvos que é un reflexo do que está acontecendo socialmente. Nos fai un tempo tomamos unha decisión que era que en vez de estar repartindo diñeiro a entidades sin ter un proxecto e un plan de traballo, pois decidimos invertir precisamente en coñecer a realidade do que está acontecendo no que é a nosa competencia, que é o territorio da provincia da Coruña, non? Saberedes todos vós que, a pesar de non ser competencias nosas, sí que estamos axudando e colaborando con todo tipo de entidades e tamén, como non, cas sociosanitarias. Que se desprende do estudio de campo que todavía está por pechar? Primeiro, a inmensa necesidade que hai de foros donde nos encontremos todos. Logo, as interrelacións entre o que son a área sanitaria, as entidades e o benestar social. Eu sempre falo de benestar social porque, ao final, a nosa obriga é coidar de cada un de nós individualmente. Pero para iso hai que ter foros de encontro, por iso poño tanto en valor tanto estas xornadas como outros lugares que sí, que creemos que próximamente, xa cando teñamos o documento, crearemos tamén desde a propia administración, que alguén lle reclamaba a administración a desprotección, non? Mas tamén dicirvos que moitas veces non é cuestión de diñeiro, é cuestión de ter oportunidade de escoitarnos, de debatir, de compartir inquedanzas que temos todos. E o diñeiro, a veces máis que a cantidade, é que este donde máis se precisa. E esa é a nosa función e a nosa obligación como políticos. Polo tanto, simplemente dicirvos que non se trata, que si é certo que orzamentamos durante estes 3 últimos anos máis diñeiro, que reforzamos subvencións, mas todo no eido de apostar máis diñeiro, máis diñeiro. E agora estamos facendo estudio que realmente nos dá a razón do que vos escoitamos, do que estamos escoitando, porque xa levamos 18 comarcas, bueno, faltanos a reunión con a cidade de Compostela, porque nos, digamos, Compostela, Coruña e Ferrol distorsionarían moito, estamos falando de datos estadísticos, das necesidades a medio e longo plazo, polo tanto, quedaron estas 3 ciudades para ter os foros máis adiante. En todos eles se reclama o mismo, compartir espacio, somos vasos comunicantes para o benestar da sociedade e logo adaptar as ferramentas ao que realmente precisades, non? Convídovos, agora cando nos toque en Compostela, xa vos lo adianto, seredes chamados de todos modos de xeito oficial, a que formedes parte desa mesa. Realmente os recursos e as necesidades quedarán cubertas sempre cando os políticos teñamos a capacidade de practicar a escoita en vez de votar tanto. E a partir de aí, a partir desa reunión, estou segura que os compromisos e o reparto do diñeiro tamén será máis acertado, porque a vosa voz participará do documento que vai a ser ao final
o recurso da Diputación posto a servicio de todos e cada un dos ciudadanos da nosa provincia. Con esa esperanza traballamos e estou segura que cando coñezades o documento e cando vexades e cando participedes na creación del, daremos todos contos que somos sociedade e que uns, arrimándonos a outros, melloramos moitísimo. Moita sorte na andaina, seguide aí, seguide fortes, sempre en prol das entidades que están cubrindo os ocos que non estamos cubrindo as administracións públicas, e dende lá, desde a área que eu dirixo neste momento e desde o Goberno da Diputación, tedes todo o noso compromiso, porque ao final dese documento estamos seguros que vamos a conseguir vencer moitos retos, e aí meto tamén a demanda que, sobre todo no socio sanitario, está sempre presente, que é, por encima de todo, temos tamén que invertir en investigación, en I+D+I, que, por desgracia, sempre nos dan na nuca os que nos presinten máis débiles, non? E por iso eu cada día pelexo para que a área de benestar social, con todo o que conleva, tamén este na súa ubicación. Dignificala políticamente a veces tamén é dignificala para o benestar das persoas. Moitísimas gracias, pido mil disculpas, de verdad, odio vir aos actos aos peches, porque me parece así como de mal gusto, así, claro. Pero que sepades que iso non quer decir que non teñades o meu compromiso tanto persoal como da miña área, como do propio Goberno da Diputación. Graciñas, enhora ben por estes foros. Bueno, pois eu, outra vez, hola a todos de novo. Eu quería agradecer a presencia de Ángela Franco e de Concha Fernández, de la Concellería, Ángela Franco da Diputación, por a presencia neste acto. E, bueno, pois, dúas cousiñas. Ángela, falasnos de, vamos ter unha reunión, perfecto, aí estaremos nós, pero para que non se me esqueza, e para que tamén quede aquí diante de todos. Sí que hai unha cousa que me parece moi importante que a Diputación da que formaste parte teña en conta. E non vou pedir nada para Santiago, non vou pedir nada para ningunha cidade, pero sí que me parece que a Diputación tería que ver algo que nos, asociacións, que non temos moitas capacidades, a Federación tampouco, non temos posibilidade nin económica nin organizativa de facer, e é coidar, atender aos pacientes máis vulnerables de esclerose múltiple, que son, 2 puntos, mulleres e de ámbitos rurais. Non podemos chegar a elas. Por casualidade algunha delas, porque coñezo un amigo de un amigo, de repente, pois atendemos a unha rapaciña de 15 anos que lle acaban de diagnosticar esclerose. Porque coñecemos un amigo, chega aquí, pero se non, nós non chegamos. Vamos a contestar porque parte do traballo xa está feito, entón agora xa podo contestar así rapidinha, e perdoa pola interrupción. Unha das cousas que tamén antes mencionastes e que xa se me esquecía, porque eu, como nunca traio papeles, falo do que teño aquí e aquí, e unha das cousas que nos demandaron en todas as comarcas é precisamente unha páxina onde sexa calquera necesidade de asistencia e de benestar social, xa se está tamén falada ca Xunta para ir integrando cada vez máis datos, e calquer usuario de calquer necesidade de benestar social vai a teclear aí, vai a salir as entidades e as ubicacións físicas como recurso. A outra parte que ti te referes é que tamén, por iso separamos as ciudades do outro estudio, porque sabemos que o rural ten unhas carencias que neste momento non se están atendendo. E eu, de verdad, o ano que ven, todavía chegamos a tempo, todavía non estamos en maio, me cachas. Bueno, eu que si me comprometo a que teredes copia do documento, se estou e non cumplo, tirasme das orellas, e se non estou, teredes o documento nas vosas mans para utilizalo para o beneficio, ao fin e ao cabo, de cada un dos ciudadanos que o precisen.
Vale, perdón por interrumpir. Nada, non digo nada máis. Moitísimas gracias, o temos en conta. E tamén, bueno, darlle as gracias por vir a nosa concelleira, coa que temos unha gran relación en Santiago, que contamos con ela sempre que fai falta e sempre estamos para botarnos unha mão, o sea, non podo dicir moito máis dela. Agora nos vai falar un poquinho máis, que me interesa o que vai dicirnos. Pero, bueno, non quería deixar isto sin agradecer, ademais, a todos os asistentes, a parte dos políticos, os asistentes aos foros, e, primeiro, dun xeito especial, de todo o corazón, a todos os voluntarios que traballaron por este foro, e dun xeito moi especial ao comité organizador, porque aquí traballaron 2 puntos. Jacobo Caruncho, responsable de comunicación de Fegadén. Alejandro Rodríguez Robledillo, traballador social da Lucén. Miguel Ángel Talavera, terapeuta ocupacional da Universidade de Coruña, 100% voluntario. E, sobre todo, e con mayúsculas, Ana Isabel Souto, traballadora social e coordinadora técnica de Fegadén, alma do foro, ahora se está poñendo colorada, alma do foro, que estas últimas semanas traballou non por riba das súas posibilidades, non, senón por riba da súa saúde. Moitas gracias a todos. Bueno, moi boa tarde ou xa a noite a todos e a todas. Eu teño que empezar disculpándome porque viñen para as 4:30. Na miña cabeza non podo nin siquiera botarlle a culpa á xenda, porque cando revisei a xenda poñía ás 4 da tarde, pero a miña cabeza grabou ás 4:30, entón cheguei ás 4:25, creo, e xa acabara o acto inaugural. Entonces, pois digo, veño á clausura, por varios motivos. Tiño compromiso, merecenmo, e porque veño contenta e me gusta encontrarme con vos aquí en este foro. Entonces, quería continuar, despois de disculparme, agradecendo tamén e recoñecendo ao comité organizador, que relatou agora Rosa, a Federación Galega de Esclerose Múltiple, a ACEN, a Asociación Compostelana de Esclerose Múltiple, as autoridades, a Ángela, que aquí nos acompaña agora, aos participantes que traballastes durante toda esta tarde intensamente, e tamén aos ponentes que inauguraron esta xornada, o Dr. Chema Prieto, que xa o reconozco de anos previos, e o Dr. Fernando de Castro. Bueno, en nome do Concello de Santiago de Compostela, quero agradecervos que escollerades un ano máis a nosa casa, este edificio municipal do Cersia, para celebrar este segundo foro sobre a esclerose múltiple en Galicia. Sabedes que Santiago é unha cidade de chegada, de fin de camiño, unha cidade de acollida e acolledora. E o Concello de Santiago de Compostela, para estar á altura da súa cidade, pois sempre recibe cos brazos abertos iniciativas como esta, non? Neste caso, o foro para min, pois, ademais de ter o valor que ten anualmente de intercambio de coñecementos, experiencias e sabiduría e coñecementos sobre a esclerose múltiple, pois é especialmente querido para min. Bueno, por o que antes vos decía, estades nun edificio do Concello de Santiago e gustaríame que vos tiverades sentido toda a tarde pois como na vosa casa, porque nós queremos ofrecérvolo como a vosa casa, non? E tamén porque me alegra sempre encontrarme con moitas persoas coñecidas e queridas. Aquí está a Rosa e están moitas outras persoas da Asociación Compostelana de Esclerose Múltiple, coas que sempre teño ocasión de compartir reflexións, de compartir experiencia, e sobre a saúde e sobre o cuidado das persoas que teñen comprometida a súa saúde por sufrir esclerose múltiple. Saben, quenes me coñecen, que eu son psicóloga de formación e durante moitos anos da miña vida pois profesora dun módulo concreto que era características e necesidades das persoas en situación de dependencia, non? Por iso recoñezo particularmente ben o valor que as ciencias da saúde teñen tanto no desenvolvemento das persoas como no seu benestar, o que tanto refería Ángela antes. E tamén sei a importancia que ten previr
diagnosticar nos estadios iniciais e atender adecuadamente ás persoas con esclerose múltiple. Creo que isto é un dos grandes retos que temos nos próximos anos ou neste século. Bueno, en Galicia existe unha alta incidencia desta enfermedade. A última vez que estuvera aquí lera datos de 81 pacientes por cada 100.000 e hoxe xa lín 123 pacientes por cada 100.000 habitantes. Máis de 3.000 personas en Galicia que teñen esclerose múltiple e 9 diagnósticos cada mes. 9 diagnósticos novos cada mes. Bueno, creo que é algo cuantitativamente importante para ter en conta. E cualitativamente xa escoitamos todas as necesidades que se plantean da atención integral. Creo que tamén hai motivos para ser optimistas. O Dr. Fernández de Castro sei que hoxe vos falou de remielinización ou remielinización, dicía mal, remielinización, e que abre horizontes importantes de éxito e eficacia no tratamento da esclerose múltiple para poder vivir con máis calidade de vida e máis anos, non? Entonces, bueno, creo que é un dos grandes desafíos que temos por diante. Correspóndenos como responsables políticas, aínda que eu e Ánxela non somos responsables na área de saúde, somos na área de benestar e somos no ámbito provincial ou no ámbito local que ten competencias e recursos máis escasos, pero si nos corresponde como responsables públicas o deseño e o desenvolvemento de políticas públicas, non? Que garantan unha atención integral e calidade de vida para todas as persoas, particularmente para aquelas persoas que teñen comprometida a súa saúde por enfermedades gravosas e de longa duración, como é a esclerose múltiple. Iso só pode facerse, como antes decíades aquí, con investimento de recursos económicos e profesionais, investimento en investigación, pero tamén investimento en servizos, en apoio ás familias e ás persoas que sufren ou afrontan a vida con unha enfermedade como a esclerose múltiple. E non se fai con recortes en servizos ou recortes en prestación ou deixando na man das asociacións. Por qué? Porque estamos gravando unha vez máis ás familias. Gravámolas económicamente con copagos ou con pagos de servizos que non se asumen na parte pública, ou gravámolas xustamente ca atención e co cuidado sanitario e psicosocial que non se ofrece no servizo ou que non se garantiza nos servizos públicos básicos e complementarios. Bueno, por eso eu creo que temos que avanzar moito máis en políticas e en investimento en investigación, en asistencia sanitaria, tamén na psicosocial, non só estrictamente na rehabilitadora física, é avanzar en entendelas como un investimento en calidade de vida e en saúde, non un gasto que grava aos estados ou que grava as cidades. Por iso eu creo que son necesarios foros como este, xa é o segundo que facedes, justamente para situar o foco nas persoas e nas súas necesidades. É comprometernos ca calidade de vida e chamar a atención para justamente reclamar dereitos, recursos e investigación. Esas teñen que ser as prioridades no deseño das políticas públicas, das políticas de saúde e das políticas tamén sociais e de benestar. Fainos falta que nestemos responsabilidades políticas e públicas, sociedade civil organizada, como as asociacións de pacientes, as asociacións como esta Federación Galega de Esclerose Múltiple ou as asociacións sociosanitarias que nos tiren así da chaqueta, que nos den un zasca que salía por aí, cando non somos capaces de asumir os compromisos ou as obrigas que obriga dos poderes públicos garantir dereitos fundamentais como o de saúde. E necesitamos eso, que se nos tire da chaqueta e que se nos diga, oiga, isto é investimento, e non é só en autopistas, ou en edificios, en infraestructuras. O investimento está na superestructura, está no cuidado e na saúde, no coñecemento, superestructura, saúde, cuidado, benestar en definitiva das persoas. E creo que esta xornada é un bo foro
para poñer o foco, para organizarvos, non só para prestar servizos que non prestan as administracións públicas, sino para tirarnos da chaqueta e darnos un zasco, oiga, a ustedes le corresponde isto. E non nos digan outras cousas, dígannos en todo caso que mellor puxémolo noutro sitio. Pero isto é de súa responsabilidade. Entón, bueno, agradezovos tamén que nos involucredes a nos no reto a Concello, que temos certa competencia e algún recurso en visibilizar, concienciar e sumar, que decía Ángela, e coordinar. Entón, agradezovos que nos involucredes, sabe a Asociación Compostelana de Esclerose Múltiple que sempre nos vai encontrar camiñando, na andaina solidaria tamén, e correndo nese desafío e nese reto de poñer o foco nas persoas, nas necesidades das persoas e nos dereitos das persoas, que entre eles está o de saúde. Asumimos no posible o reto con vos. E, bueno, hasta aquí o meu. Tamén quixen que me deixaran para o último por dous motivos. Unha, porque non cheguei cando tiña que chegar, e dúas, porque son concelleira deste concello que escolledes. Entón, tócame convidarvos a que, ao rematar, ás 8 da noite, continuedes disfrutando de Compostela, as súas rúas, as súas plazas, a súa vida cultural e social. Hoxe preparamos vos Cine Europa. Tedes 6 salas para escoller cualquera das películas que se proxectan nesas 6 salas. Ainda a estas horas hai polo menos pendentes 2 sesións en cada unha desas salas. Despois está tamén na Casa do Cabido Compostela Ilustrada, que nos mostra a Compostela dibuixada polos ilustradores máis relevantes deste estado, vale? Que cada ano veñen a Compostela a dibuixala e vela ca súa mirada e ca súa arte. Está na Casa do Cabildo e pode visitarse. A esta hora non, pero mañá é outro día. E logo tamén tedes o Santiago e Tapas. Todos os bares de Compostela, ou moitos, algún cento deles, teñen tapas para participar nun concurso de tapas. Está aberto a partir das 8 da noite, é a mellor hora para ir. E para mañá, para que non quedemos solo en comer e beber, pois tedes varias exposicións. Gústame destacar as de Castelao. Tedes Castelao Maxistral na Cidade da Cultura e há unha recreación tridimensional nos tiempos que corren da Alba de Gloria no Museo do Pobo Galego. Tamén tedes a Camilo Díaz e Isaac Díaz Pardo, Camilo Díaz Baliño e Isaac Díaz Pardo no Pazo de Fonseca. Por favor, xa que vos achegastes a Compostela, gustaríanos eso, compartir con vos cando menos isto que agora se me acordaba e dar por pechado este foro para que canto antes podades ir a disfrutar de Compostela. E cando rematedes en Compostela podes chegarvos a Fisterre. Moi boa noite. Bueno, ahora vanos falar 2 minutiños, vanos a contar unha historia, narrar unha cosiña o señor Alejandro Rodríguez Robledillo. Bueno. Atención. Realmente creo que ya es tarde, así que a mí, yo llevo poco trabajando dentro de la esclerosis múltiple, soy trabajador social de ALUCEM, de la Asociación Lucense, pero también soy escritor, ¿no? Y entonces tengo ahí una especie de diversificación profesional por la cual lo que más me interesa son las historias que hay detrás, ¿no? Y descubrir realmente historias duras, gente fuerte y realmente conmovedoras, ¿no? Pero creo que ya es tarde. Un buen narrador, sobre todo, tiene que saber si la gente se mueve, si está incómoda o si ya quiere ir a disfrutar de los vinos de Santiago, ¿no? Y creo que es el caso, ¿no? La historia que yo iba a contar empezaba en el siglo XII con una vikinga, Aya se llamaba, pero creo que me voy a saltar bastantes siglos y voy a ir directamente al XX, a hablar de lo que creo que es importante. Como trabajador social, mi función en la asociación, precisamente, es organizar el tejido social, ¿no? Es organizar a todas estas personas que se quieren asociar y darles una causa, permitirles alcanzar sus objetivos, ¿no? Y es algo que técnicamente aquí no hemos tenido esta visión, hemos tenido a los científicos, hemos tenido a los médicos, hemos tenido también a la parte política, pero falta un poquito la técnica. Y voy a poner esto todo en relación.
para animaros a los que no estéis asociados o asociadas, asociaros. Los científicos, para poder investigar, necesitan argumentos que poder dar a los políticos, y esos se los damos las asociaciones. No solamente ofrecemos servicios, que también complementamos, como decían aquí nuestras compañeras. Podemos ofrecer fisioterapia, psicología, rehabilitación, logopedia, un montón de servicios. Pero por detrás de todo eso hay más trabajo. Hablamos con ellos y les tenemos que presentar datos. Tenemos que decir, no somos 100, somos 200, para que ellos puedan también argumentar que pueden gastar ese presupuesto. Tenemos que ir a los científicos y apoyarles y decir, somos tantos, y estamos aquí asociados para que quien esté investigando las estadísticas, esa médica de cabecera que hemos visto, pueda acudir a algún sitio a buscar esos datos. Somos las asociaciones, pero históricamente somos motores del avance científico en la esclerosis múltiple. Uno de los grandes avances, y es al que voy directamente a narraros, fue el de una señora que se llamaba Sylvia Lewry. Estábamos como a mitad del siglo XX. No había ningún diagnóstico, no había forma de diagnóstico, sencillamente se veían síntomas, ¿no? Y esta mujer puso un anuncio en el New York Times que ponía, si alguien se ha curado, que contacte conmigo, de la esclerosis múltiple. Recibió 50 cartas. Con esas 50 personas montó la primera asociación, y con esa primera asociación consiguió reunir a 11 neurólogos que luego, según dice Wikipedia, fundaron las bases de lo que serían las futuras fases de diagnóstico. Eso era importante. A mí me voy a poner un poquito, a lo mejor gracioso, pero es que antes de esa fase no había posibilidades de diagnosticar, salvo que te murieses. Entonces, a raíz de esa primera asociación nacieron otras. Sobre todo una que se llamó Association for Advanced of Research in Multiple Sclerosis, en 1947. De aquí ya salieron becas, y a partir de aquí ya los políticos empezaron a subvencionar las investigaciones. A veces nos sentimos solos y no queremos ver, no nos quieren enviar a la asociación porque no quieren que vean ese futuro que a lo mejor no es el nuestro, como dijo alguien por aquí. ¿Vale? Futuros hay muchos, tiene 1000 caras, pero realmente la lucha, el rasgo en común es único. Y a lo mejor yo puedo sentirme bien, pero voy a luchar porque no está tan bien. O voy a luchar por mi futuro, no sé a qué vaya a ser ese. Hay 1000 razones para asociarse. Y con esto, sencillamente, pues ya está. Voy a concluir. Creo que ha llegado el momento de cerrar este foro, ¿no? Oficialmente. Creo que merece la pena que lo hagamos con un gran aplauso. Ha sido muchas horas, mucho calor, a todo el mundo. Y quiero remarcar otra vez un nombre, y es el de Ana, que está ahí al fondo, invisible, que no me escucha, pero ella está ahí.